Boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar as comisións previstas para o día de hoxe. A primeira é a Comisión Informativa da Administración Pública, Transparencia e Emerxencias. En ela, pois, en principio, temos, como sempre, a aprobación da acta anterior. Se hai alguna cuestión? Non. Mocións de urxencia, tamén contendo que hai, e rogos e preguntas, teño aquí dúas. Unha do PSOE, se queren formular dela a proposta sí. Se non, pois doulle contestación, como vexen ustedes. Sí, boa tarde a todos. Sí, é respecto a bueno, a finales de agosto, concretamente o 26 de agosto estou recibido aquí nesta casa tanto o alcalde como o teniente alcalde de Villamartín, donde lle mostraron a preocupación xa por o futuro das escorrentías e da afectación que podía ter as augas de consumo. Vostede naquele momento se comprometeu a axudar ao Concello de Villamartín para facer as actuacións correspondentes para evitar ese futuro problema que son esa veciñanza. Entón, as preguntas son as seguintes: que actuacións concretas se realizou por a Deputación de Ourense a través do Consorcio de Augas de Valdeorras dende esa fecha do 26 de agosto hasta hoxe para garantir o abastecemento de auga potable? Segunda, que actuacións preventivas específicas executou o Consorcio de Augas de Valdeorras nas actuacións afectadas do municipio de Martín, a pesar de que sabemos que Villamartín non está anexionado ao consorcio? Terceira, cando ten previsto a Deputación de Ourense activar as outras líneas de axudas que o presidente había anunciado? E a cuarta, se considera o Goberno Provincial que a actuación desenvolvida hasta ahora é suficiente. A día de hoxe traémola porque xa o Concello de Martín tuvo que quitaros un bando onde se restrinxe o consumo de auga en Arcos, en San Miguel, en Valdegodos e en Vilamartín, porque a calidad de auga non permite o consumo humano tanto para beber como para facer a comida e demais. Moi ben, pois vamos a empezar. Eu creo que aquí o primeiro que debíamos empezar é que creo que houve algún malentendido, porque aquí o que se me veu a pedir é unha axuda xenérica. Eu recibín o día prácticamente o día como pediron, non? E dixen que colaboraríamos no que puderamos e que íbamos entre outras cuestións, que estábamos moi limitados, porque naquele momento non tíamos nin capacidade. Eu creo que hai que as cousas hai nas que decir, porque aquí somos, parece que se din unhas cousas e se entenden outras. E que naquele momento non podíamos nin asegurarlle unha modificación de créditos, porque, como saben, hasta que encontramos esta fórmula que hoxe debatiremos aquí para sacar unha pequena parte do remanente, pois non tiñamos nada. Entonces, efectivamente, dixenlle que trataríamos de axudarlle, pero eles, a min planteábame máis o tema da prevención de escorrentías, eu trasladeillo á Xunta, porque é quen fai ese tipo de traballos. A Diputación non fai ese tipo de traballos en ningún concello. Nin temos capacidade, non temos persoal, nin temos capacidade para facer ese tipo de traballos, e é un traballo que derivado dele se fai. Entón, non obstante, primeiro, o que temos que aclarar é que creemos que non entendemos como se pode dicir que o Consorcio de Augas de Valdeorras debe prestar un servicio cando precisamente non está adherido a él, este concello. Por lo tanto, a xestión da auga corresponderá ao propio concello, como nos corresponde a todos, non ao consorcio. Eso creo que xa, en boa medida, todas estas exixencias que se están facendo referidos ao concello, a actuación do consorcio de augas cando non está adherido a él, pois, non sei, parecen cando menos extrañas, non? De todos modos, a pesar de eso, tanto desde a Diputación de Ourense, a través da área de Medio Ambiente ou da empresa mixta Ourense, como do Consorcio de Valdeorras, podese prestar esta asistencia técnica. Esta asistencia técnica faise de xeito regulado a través do plan de colaboración na xestión. Estou contestando o que me din os técnicos exactamente para que non haxa ningún problema do servicio do ciclo da auga e dun xeito non regulado desde a cercanía do consorcio, non? No caso concreto de Vilamartín de Valdeorras, dende hai anos tenselle feito memorias e propostas técnicas gratuitamente, sen estar adheridos, para a mellora ou adecuación de infraestructuras hidráulicas municipais. Vale. Despois, actuacións concretas realizadas con independencia das labores de apoio aos servicios de extinción de incendios e demais, non? Además, aparte de eso.
Puxo a disposición dos concellos da comarca, incluindo Vilamartín de Valdeorras, personal do consorcio e da Courense, realizando labores de mantemento, operacións e operacións recollidas en datos nas etapas alleos ás obrigas contractuais ordinarias, que non temos obrigas. Fíxoselle esta labor. Habilitáronse dos puntos de suministración de auga potable para toda a comarca, obviamente tamén para o propio concello, é dicir, e aportaronse máis de 20.000 litros de auga potable, controlándose sanitariamente a mesma. O día 25 e 26 de agosto recolleronse mostras de todas as zonas de abastecemento do Concello de Vilamartín. Isto dou por escrito despois, porque me presentaron como un informe, como no resto dos concellos da comarca, procedendo a súa análisis, incluindo máis parámetros dos recomendados pola autoridade sanitaria e demais. Con posterioridade para os concellos que o solicitaron, a un importe bonificado dun 75%, realizáronse mostras de captacións en puntos non recollidos nos plans sanitarios de auga. A data de hoxe todos os parámetros requeridos por a autoridade sanitaria dan apta para o consumo. O meu informe fixeron onte. No caso concreto de Vilamartín, este concello encargou o 15 de 9 dúas actuacións da Courense que a data de hoxe están sen executar. Primeiro, porque son actuacións que hai que coordinar coas actuacións incluídas no PERTE da auga, sen pisarse entre elas e sen executar por fora do mesmo, e segundo, porque require contratar suministro de equipamento e instalación dos mesmos, pero debemos lembrar aquí que estas actuacións foron propostas e avaliadas en 2023, por moita urxencia que queira atribuirse como consecuencia dos incendios non son consecuencia dos mesmos, non? O segundo punto, que actuacións preventivas específicas se executou o Consorcio de Augas, as actuacións preventivas para evitar o colapso dos sistemas de abastecemento como consecuencia das escorrentías. A competencia e a capacidade económica para manter o estado das masas de auga en consecuencia dos puntos de captación concesionarios e do organismo de Cunca, neste caso a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Onte, na reunión do Parador de Verín, o presidente da Confederación do Douro anunciaba que esa confederación estaba executando labores de protección das escorrentías de Cinsa na zona de incendios da comarca por valor de 1.400.000 euros. Aquí non hai ninguna outra cuestión na do Miño. E isto de outras líneas de axudas, a que se refere? A que non me acordo a que outra liña de axudas? Eu simplemente fago referencia non a unha nota de prensa, sino, o sea, non a que a prensa recollido, sino a nota que propiamente a Diputación de Ourense sacou a raíz desa reunión, donde usted dice, ou por lo menos entrecomillan o que fixo a nota de prensa, dice, evidentemente, dentro da Diputación, como titular do Consorcio de Auga de Valdeorras, garantizaremos o suministro de auga potable á población. En este senso, Luis Menor, usted amosou a súa vontade de habilitar outra liña de axudas coa fin de, entre todos, reparar na medida do posible os concellos afectados e, por outro lado, poñernos a disposición deles para calquera outra necesidade que poden ter tras resultar gravemente afectados a esta vaga de incendios. Entón, esas líneas é o que nos referimos, e, por outra parte, tamén reiterar, é dicir, desta casa se garantizaba de que o suministro de auga potable, que é o mínimo que podemos garantizar, digamos, a población. Repito, sorpréndeme que me diga que a día de onte os parámetros daban alta para o consumo. Eso é o que me pone aquí un informe. En todo caso, do Concello, restrinxe o consumo de auga en Arcos, San Miguel, Valdegozo e Vilamartín, porque non é apto para o consumo. Que non me di que foi xogado. Cando se perdona, a que xa tradouse ayer. A cousa tradouse ayer para hoxe. Eu sigo dicindo o mismo. A mí tampouco se me dixo, e eu a verdade é que naquele momento verá dado outra resposta completamente distinta, porque eu pensei que o Consorcio de Vilamartín, o Concello de Vilamartín, naquele momento eu pensaba que estaba adherido ao Consorcio de Augas. Claro, entonces, claro, en aquel momento eu entendo cando se me ven a exigir, eu non comprobo quen está adherido, eu entendo cando se me ven a exigir actuacións do consorcio, dou por suposto de que están adheridos ao Consorcio de Augas, non? De todos modos, xa digo, se se pide un abastecemento, cousa que non se fixa todavía da hora, un suministro de agua potable, pois trataremos de axudarlle, por suposto que sí, pero que o pidan especificamente, non nos lo pidieron hasta ahora. Insisto, eu creo que é moi importante. E as líneas de axudas, eu creo que o Consorcio, o Concello de Vilamartín leva a máxima, como non pode ser outro xeito por a extensión da extensión queimada, leva nesta modificación, se aproba, 100.000 euros, que é o máximo que levamos, que creo que son bastante suficientes para paliar este tema de augas, que esperemos que o destine isto, claro.
pode destinalo porque se aproba o próximo día, e o que máximo temos este Concello, dáse, como por a extensión que ten, son os 100.000 euros, de acordo? Entonces, eu creo que debemos, entre comillas, reconducir o tema no sentido seguinte: estando fora do consorcio de augas non se debe exigir nada ao consorcio de augas, entendo eu, máis porque se lle queira facer ou se pode acordar. Segundo, se necesita, se se quere unha cuestión concreta de emerxencia, como entendo eu que é o suministro de augas que se produciu no día de onte, pois efectivamente trataremos de solventalo con esa urxencia, como se fixeron outras actuacións de urxencia. De acordo? E en canto ás axudas, pois creo que leva a axuda máis grande que neste momento podemos dar para calquera concello, que son 100.000 euros. Bueno, siguiente pregunta que teño aquí, non sei se teñen alguna máis ustedes, se non, teño unha pregunta do bloque. Sí, boa tarde. Isto ten relación coa inauguración que pudemos comprobar outro día en prensa do Centro de Transformación de Cantoña en Paderne de Allariz. A verdade é que, aí fixemos un certo seguimento, posto que fora unha idea que o bloque trasladaron aquelas comisións que se crearon a beira dos fondos europeos. E outro día pudemos ver que se inauguraba a estación de Cantoña e que efectivamente había unha serie de autoridades, algúns alcaldes da zona, algúns que non pegaban exactamente con Paderne de Allariz, e algunha persoa que non era alcalde, hasta onde eu sei. Entón, sorprendeu-nos un pouco porque se era unha inauguración con autoridades da contorna, pois semella que debería ser con todas. Se non, pois non debería haber autoridades da contorna, e se non, se era un acto de outro tipo, pois habría que sinalalo así. Pero a verdade é que a mezcla era un pouco curiosa na foto que puiden ver, por lo menos. Nada máis, moitas gracias. Ben, pois mire, sin ningún problema. Nos, o único que invitamos foi o alcalde de Paderne. O único que sí, por súa invitación. O alcalde de Paderne, igual que calquer alcalde, ten facultade para invitar a xente, evidentemente, representante pelo seu concello. Por lo tanto, creo que a resposta está aí. De acordo? Unha matización, Sí, por favor, sí. Se invitou o testigo directo, o señor alcalde, por suposto, e o subdelegado do goberno. É verdade, o seu delegado Do goberno, porque ven por reto demográfica polo Ministerio, que iso que non podía. Sí, efectivamente, a Diputación de Ourense informou da visita ao centro do alcalde de Paderne de Allariz, así como o subdelegado do goberno, posto que esta actuación foi toda financiación do Ministerio. De acordo? Sí. Muy bien. Hacienda. Vamos. Continuar co desenvolvemento das comisións informativas previstas para a orden do día de hoxe, e na segunda delas é a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Aí, pois, como sempre, no primeiro punto temos a aprobación da ata da sesión anterior, a 17 de setembro. Toda lhe foi remitida, entendo que se non hai ninguna alegación queda aprobada. E no segundo punto, fixación dos prezos públicos en relación ao Plan Anual de Publicacións, ten a palabra a vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, pois aquí a proposta de resolución fai efecto do que nos pasa a xefa da sección de publicacións, aí se desglosan todas as obras e o seu precio, e, bueno, non vou a pasar a lelas porque son un montón delas, e se tedes algunha dúbida, pois intentamos respostar. Moi ben. Empezamos o turno dos grupos. Democracia? Non? De Bloque? Non? PSOE? Non. Vale. Entonces vamos a votar, non? A favor? O demais entendo que se reserva o voto, non? Moi ben. Punto 3. Fixación do importe dos precios públicos das entradas ao Parque de Atraccións Pazolandia 25. Vou obter a palabra Marta Novo. Pois isto mismo que o ano pasado, non se modifica nada, o público en xeral 5 euros por entrada e os grupos 4 euros por integrante do grupo, a mesma proposta que anos anteriores. Moi ben, turnos de intervención, nada. Quería hacer unha pregunta.
Ides enviar remitir boa tarde. Vais remitir entradas aos concellos, invitacións, creo que se fixera a las anteriores, non? Creo que sí. Os concellos pagan a parte esta, os grupos promovidos. Creo salen que de chegaran todo. aos concellos algún No. pack. No, de Pajolandia No, non. sería do Pode che sonar do Funtastic Fantastic. este. Pode ser, Xa foi. sí. Non, xa foi. Sí, xa foi. Sí, pero do Pajolandia non. Vale. Os grupos son os 4 que van en grupo de dos concellos. Pode ser, sí. Vale. Moi ben. Algo cousa máis? Non? Bueno, pois votamos. A favor. Os demais reservan su voto. Moi ben. Punto 4. Aprobación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servicios de xestión, inspección e recaudación por a Diputación Provincial de Ourense. Marta Novo. Bueno, pois isto é simplemente adaptar a ordenanza fiscal que temos nos dos servicios de xestión, inspección e recaudación a Lei Xeral Tributaria. Houve algún cambio, entón é adaptala, basicamente cambia o artigo 6 no final da súa redacción, no artigo 6, o apartado B, que di que decía anteriormente o 100% da recarga de constresimento que pagara o debedor, e o que se propón agora é o 100% da recarga do período executivo que corresponda en cada caso. Bueno, adaptar unha terminoloxía, unha proposta do servizo que non afecta a ningún cambio, nin cuantitativo, nin económico. Moi ben, turno de intervencións por grupos. Alguén ten... Non? Non? Vale. Moi ben, pois entonces punto 4 logo votamos a favor. Reserva de voto por un máis. Punto 5. Delegación á Diputación Provincial do exercicio das competencias de xestión, liquidación e recaudación involuntaria e executiva e revisión de actos de tributos de outros ingresos de dereito público do Concello de Cortegada. Marta Nova. Pois isto, como outros concellos, é aceptar a delegación da Deputación, neste caso de todos os impostos, das tasas de auga e de sumidoiros e o canon e a tasa de entrada de vehículos tamén e o canon da auga. Moi ben. Alguna cuestión aquí? Non. Vale. Votamos. A favor. Vale. Gracias. Votamos luego por lo que tengo. 6. Expediente de modificación de número 1 do 2025 do Orzamento do Consorcio Provincial de Ourense para a prestación do servicio contra incendios e salvamento integrado no Orzamento Xeral da Deputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta. Bueno, pois aquí modifícase a primeira modificación do orzamento do Consorcio Provincial de Incendios e que afecta a distintas partidas, non? En primeiro lugar, pois é unha partida de 150.000 euros para horas extras, outras despois a modificacións en distintas edificacións, por exemplo, o cambio, bueno, veñen desglosadas na memoria, si bola lestes, o cambio do parque de Valdeorras, unha reducción das zonas de espazos verdes dos 4 parques, e algunha compra de material a maiores, e despois novo mobiliario e tamén un programa de xestión. Eso todo pois ascende a unha modificación de 505.000 euros. Moi ben. Turno de intervencións. Democracia non? Bloque? Nada, como xa sinalamos en alguna ocasión, recordarlle a presidencia que cando poda afrontarse se teña en conta a necesidade dun bus, dun vehículo lixeiro, especialmente para os núcleos pequenos e cascos históricos. Fai 2 semanas volvemos a ter un susto no casco histórico de Allariz e a dificultade de acceso cos vehículos que ahora mismo hai fai complexa a actuación en puntos determinados. Entón, aí faláramos de que había un certo remanente cos fondos estes que nos entregan as propias aseguradoras e parece que sería interesante facer ese gasto. Ben, recollido, pero eu se non me quedo a modo de preguntar para... Bueno, non me contestou. Eu a mí, dime que no parque de Xito hai un vehículo pequeno. Non, porque eu fixen esta pregunta e contestarme que li había un vehículo pequeno.
Entón, ou me informaron mal ou volverei a preguntar outra vez. Eu non quero mentir, fai No. 2 semanas e media estuve con eles outra vez nunha actuación e non teñen uns vehículos que son que algunhas rúas das principales, se conocen un pouco Allariz, pois Portelo, Castelao, si que dan accedido, pero despois a moitos outros puntos non dan un ataque directo porque non dan accedido. Perfecto. Vale. Eso é. Boa tarde. Nós vamos a revisar un pouco máis en profundidade, pero estamos prácticamente de acordo, pero en este momento vamos a reservar voto hasta o pleno. Moi ben, moitas gracias. Ninguna intervención máis logo. Entonces, si os parece mal. Por favor. Ademais, entendo que xa este. Sí. Moi ben. El punto 7. Aprobación do expediente 10/25 de modificación de crédito consistente na concesión de suplemento de crédito de modificación do anexo cuarto das bases de execución do orzamento vigente da Diputación financiado con cargo a maiores ingresos. Marta. Bueno, pois aquí, como ben xa anunciou o presidente, vais a facer unha modificación de crédito pese ao risco que iso conleva, que xa o falamos en diversas ocasións, e aí están os informes desfavorables de intervención, de 6.249.377,77 euros, prácticamente toda a totalidade para o capítulo 7 de inversións, pero hai un total de 90.000 euros que van ao capítulo 4, unha porque hai un concello que os blancos que ten que amortizar a débeda coa súa subvención nominativa por estar como está. E hai tamén unha partida de expropiacións que son 60.000 euros que nos fai falta para afrontar diversas necesidades que hai para expropiacións de obras e demais que se fan en carreteras provinciais e demais. E despois o resto, un total de 5.752.227 euros vai para todos os concellos da provincia, excepto a cidade, que vai tamén unha cantidade de 100 e pico mil euros para o plan de obras para a propia cidade. E ese reparto, como xa anunciou o presidente, se fixo basicamente os concellos que tiveron pola cantidade de superficie queimada que tiveron polos incendios, a maior parte dos concellos que tiveron incendios que tiveron unha superficie ampla queimada, pois levan un total de 100.000 euros e en función da superficie das hectáreas que teñen queimadas, pois vai baixando esa aportación ata os 50.000 euros e o resto, pois que non tiveron incendios, pois se fixe un reparto como outras veces de maneira proporcional, igual que está o Cooperou, e se fixen outras subvencións con outras subvencións nominativas. E iso é un pouco o resumen, como xa vos... despois tamén vai unha partida de 407.000 euros para os concellos que levaron residencias de maiores, que hai que facer esa aportación en base ao convenio que hai coa Xunta de Galicia, que teñen estes concellos e que teñen que facer esas inversións, e iso é o total de 6.159.000 euros 377 que van para os concellos. Como vos dicía, pois se incumple hai informes negativos de intervención porque basicamente se incumplen dúas premisas, unha que incumplimos o propio PEF, o Plan Económico Financiero, que decía que non incorporaríamos ingresos ou orzamento con cargo a maiores ingresos, da igual se veñen de remanente tesorería ou financiados con maiores ingresos, que é un pouco no que nos basábamos, se levalo por aí, por os maiores ingresos, que son estes 6 millóns de euros, son algo máis, 7 millóns e pico, pero non utilizamos toda esa partida e nin tampouco utilizamos o remanente tesorería que alcanzaría os 20 millóns de euros. É unha modificación de crédito, digamos que pensada, que, axustada e co obxectivo de non incumplir a regra de gasto, que é tamén outro das premisas que se incumple, porque obviamente si temos un plan económico financiero que di que non se pode incorporar máis remanentes ou máis cartos, digamos orzamento, e o estamos facendo, pois obviamente desde intervención teñen que facer esa advertencia, e nós
cos nosos cálculos, pois prevemos, debido á execución, que non se vai a incumprir outra vez a regla de gasto, que eso sería un problema maior, pero temos ese risco e ese risco advírtese desde intervención. Polo tanto, pois volvemos a sacar o tema que sacamos constantemente, que isto culpa, obviamente, de non que o Goberno Central, estamos a mes de outubro, sigue sin aprobar os orzamentos, sin aprobar as exencións das reglas fiscais relacionadas coas inversións sostenibles, sin aprobar a subida dos salarios, sin aprobar, bueno, sin facer o seu traballo, e a consecuencia que temos é esta, que nos podemos axudar os concellos con un risco moi alto, moi elevado, porque isto que vamos a aprobar aquí, que teñades todos en conta, supón un risco elevado de incumplir, pois, non só o plan económico financiero, sino tamén a propia regla de gasto do ano 2026. Esa sería un problema grave, porque aí incumplimos a deste ano, 2 anos de incumplimento, é un problema de importancia. Entón vamos a confiar en que non ocurra, pero volvemos a instar dende aquí que o Goberno Central dunha vez pois se poña do lado dos concellos e das administracións que son cumpridoras, aínda por riba, sin débeda, con remanente de tesourería, que non poidamos emplear os cartos que temos para facer as obras que son necesarias. Así que, bueno, tedes o desglose aí por concellos, todos o vistes, eu creo que é algo xusto e bueno, prudente tamén por outra parte. Así que, cualquier cousa, pois falamos. Moi ben, turno de intervencións para os grupos. Democracia, non? Bloque. Primeiro, pediría a Marta que non se asuste tanto, porque vamos ter que votar en contra, non vai a ser o demo que nos leven. Votades en contra, non quedas? No. A ver, ti ben me entendiches, pero claro, pues eche non tan todo isto. Dixen a realidade. Non vos vai dar. Danos así ganas de decir que estos todos non vai a ser o demo. Si seguimos para adiante, igual acaban visitándonos en Pereiro. Bueno, nada. La Caixa, no Pereiro. Claro. Bueno, logo da brincadeira, efectivamente, hai uns concellos que todos podemos comprobar que salen por máis beneficiados, outros non tanto, pero efectivamente se ten por lo menos hai un marco mínimo establecido para que todos os concellos reciban unha participación neses 6 millóns de euros que se falaba anteriormente, non? Aí eu sigo dicindo que, e digo tamén por os meus concellos, como ben saben aquí todos, o tema este das residencias de anciáns, a verdade é que en moitos casos eu creo que vai ser unha corda ao pescozo económico financiero de moitos municipios desta provincia, máis alá do SAP, que eu a semana pasada falando con o alcalde, que me falaba de que o 30% do seu orzamento estaba comprometido para o Servicio Nacional do Fogar, e bueno, e despois a partir de aí pagas os traballadores e pechas a porta e vas para casa, claro, como vas a gestionar nada máis, non? Entonces, a verdade é que a situación para os concellos é moi comprometida a nivel económico financiero e, lóxicamente, esta axuda, pois, ben vida será, e así o digo, porque ao final, cando estás nunha situación tan crítica como están a maior parte dos concellos, digo a nivel económico, non? Como está a nivel económico a maior parte dos concellos desta provincia, pois é moi complicado. E eu, bueno, saco aquí a colación, en que efectivamente despois non dixeron que non, pero bueno, antes volví a oír en prensa o tema este do condicionamento do Fondo de Cooperación Local, que todos sabemos que xa é un fondo cativo, porque, bueno, o Concello de Allariz recibe ao cabo do ano 300.000 euros de Fondo de Cooperación Local e o Concello de Allariz, os habitantes que ten, non chegamos a eles, non chegamos. Pero bueno, nos redondeamos. E esa é a participación que recibimos nos tributos da Xunta, que esa é a realidade, non é o que temos. Entonces, a verdade é que ao final do Estado pois, nos pasa 2 cuartos do mismo e ao final os concellos, pois, claro que recibimos como algo de maio calquer posible axuda que nos entre, porque económicamente é moi complicado xestionar as demandas da ciudadanía e somos os que estamos ali máis preto e a que se dice a ciudadanía para que lles resolvan os problemas, co cual ás veces é certamente complexo como actuar e como dar resposta a esas que en moitos casos son xustas demandas do cidadano. Outras veces poderíamos discutirlo porque a veces tamén se piden cousas que non teñen moito sentido, non? A partir de aí, bueno, nós nos íbamos a abster, pero é certo que sí que temos unha vontade positiva e nos pronunciaremos finalmente o día do plenario. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. PSOE. Sí, facemos reserva de voto. Moi ben.
Non hai argumentación ninguna. Marta, alguna segunda intervención? Non. Non. Vale. Pois entonces nada. Como decimos, efectivamente, solamente unha cuestión. Efectivamente, o mellor a vicepresidenta alarmou demasiado, non? Alarmou non é que é moi técnica, nós somos un pouco máis brutos políticamente. E entonces ela é moi técnica e eu teño que agradecerlle moitísimo que bota os números moi ben votados e creo que, ademais, en boa medida, gracias a, bueno, as posibilidades que ela plantexou xunto con intervención, pois atopamos este resquicio con este diñeiro que creo que efectivamente dentro do risco que ela decía, que o teñen ben evaluado, está controlado, por eso fagamos 6 millóns e non fagamos 8, ni fagamos 10, porque o corpo que nos pedía era, evidentemente, dar os 20 ou 24, en lugar de darlle 50 a un concello darlle 100, en lugar de darlle 80 darlle 160, pois que máis quere alguén que está ao frente dunha organización que repartir diñeiro para as necesidades dos veciños. Pero entre non facer nada, que era o que nos recomendaba estrictamente a normativa técnica, e facer algo con risco, pero controlado, é dicir, efectivamente o escenario que nos manexamos, os escenarios que manexamos económicos fan que con casi total seguridade incumplimos o plan económico financiero, que non pasa nada, non pasa nada desde o punto de vista político, joder, porque, a ver, temos débeda cero e cumplimos o único que nos dicimos é que non podemos dar máis diñeiro, pero, bueno, o que non cumplimos é a regla de gasto, previsiblemente non vamos a incumplir por segundo ano, por lo tanto, por eso facemos ese axuste do diñeiro, non? Ese axuste tan concreto e non tiramos máis para diante. Insisto, eu xa tuveron ocasión de conocelo, porque eu estou bastante agobiado con este tema, ou me parece que estou bastante agobiado con este tema en cuanto á Diputación. E como xestor, a verdade é que para min é moito mellor ter 25 millóns no banco e deuda cero, por se ven calquera cousa, que, bueno, como xestor, desde o punto de vista da tranquilidade, como xestor non, porque non tería un duro na cousa, eso teño claro, sempre intentando ter todo controlado, pero eu, desde logo, creo que as administracións están para ter as finanzas saneadas, non ter risco, se posible, salvo que sea justificación, non ter débeda ou tela moi controlada, pero tampouco ten ningún sentido que ter carto, pero logo ten sentido ter carto co banco, eso non ten ningún sentido tendo servicios que prestar. Pero por eso digo que eu agradezcolle moitísimo á vicepresidenta a capacidade de haber encontrado este hueco, agradezcolle moitísimo ao servicio de intervención esa receptividade, a pesar de que eles evidentemente pues, advírtenos como lle corresponde lóxicamente na súa función de que, oye, pues, técnicamente incumplimos, espero que xunto co señor que non vayamos á cárcel, a mí quédame cerca, pero bueno esperemos que non vayamos a... En obras non hai tú. É verdad que se non teríanos gamado. Se comer. Bueno, pues nada. Está que ahora sí. Funciona. Bueno, pues nada, entonces tema liquidado, vamos a votar. A ver, parecelles, votamos. A ver, a favor. E os demais entendo que reservan o voto, vale? Moción de urxencia non hai, e nesta, a priori, non vos a preguntar non hai. Vale, damos por terminada a mesma, non? No, é que me trasladaban que levamos ten pouco tema de BPT, non sei se ten habido algún avance ou non. Como está? Perdón. Hai BPT, se ten habido algún avance ao respecto, No, estamos aí. no, todavía non, en cuanto a algún... Bueno, estamos traballando nela, pero non hai... Reunións hai. Sí. Moi ben. Bueno, pues queda terminada a comisión.
Bueno, pois vamos ca terceira das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Na mesma, constan os seguintes puntos do orden do día. No primeiro, como é habitual, a aprobación da acta anterior. E se non hai obxeccións, queda aprobada. Na segunda, a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa provincial pola prestación do servicio intermunicipal delegado de recollida, transporte e tratamento de residuos de competencia local. Ten a palabra José María Lago. Boas tardes. Boas tardes. A modificación da ordenanza reguladora da recollida das basuras vaise modificar en varios puntos. Os principales, no artigo 6, na reducción de vivendas por compostaxe comunitario, hai que modificar, é dicir, que a realización de compostaxe comunitario é por cada unha das vivendas, para demostrar que cada unha e non só estén todas adheridas. No artigo 6, a reducción de cotas en vivendas de depósito en residuos de puntos limpios é a demostración ou a entrega do uso pertenecente á rede provincial de puntos limpios da Deputación de Ourense, porque estábamos chegando xente que viña o punto limpio de Ourense que non é noso, e despois pedía a reducción usando ese, non ten que ser a rede propia para poder atribuíla. No artigo 6 tamén a taxa do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos domésticos cámbiase. Hasta ahora a acreditación facíase hasta 1 de marzo, a partir de ahora a operatividade será desde o día 1 de xaneiro, menos este ano que aunque será xa se aprobe, vai ser todavía como ano pasado que estaremos hasta 1 de marzo todavía interinamente. Poderase solicitar. E no artigo 9 que vamos a facer entregase onde pon local comercial, que era para a reducción da cota trimestral para aqueles locais comerciales de recollida selectiva, ampliase e ponse para aquelas actividades comerciales, porque hai xente que non ten local comercial e si que realiza compostaxe. Nada máis. Moi ben. Vamos por o turno de grupos. Democracia non, bloque. Sí, nada, nós en principio estamos de acordo cos aspectos xerais que se trasladan na norma. A verdade que o ano pasado xa comentarnos, por exemplo, o tema dos 4 adhesivos que iba a dificultar muitísimo a xestión. Non tiña sentido, incluso despois agora da executiva por ser moi complexo, porque os 4 adhesivos non van a chegar ao mínimo que marca. Bueno, eso é lógico. O tema de que haxa tamén a demostración de un composteiro, entre comillas, por vivenda, non? Que existe esa diferenciación, que non podan 5 casas decir que compostan no mismo, a non ser que sea comunitario, que entendo que eso sí que podrá seguirse acometendo, non? Se son distintos, se son a través de composteiros comunitarios, lógicamente poden levar 20 vivendas o compost ao mismo composteiro comunitario, pero xa eso é en sí mesmo é un proceso diferenciado que sería o compostaxe individual. E, bueno, tamén que sea 31 de decembro, pois é entendible que o primeiro ano, neste caso incluso o segundo, se prorrogue un pouco a posibilidade de solicitar esa exención, pero que non sexa algo que con carácter xeral quede aí de tempore. Por lo tanto, bueno, nós vamos a facer ese voto, pero tamén con sentido constructivo e chegaremos seguro a votar favorablemente na plenaria. Moi ben, moitas gracias. PSOE. Simplemente o que plantexamos é a posibilidade ao mellor de fraccionar o recibo en dous semestres. Eso nas ordenanzas da Diputación podese pedir o fraccionamento xa directamente todo o recibo. Grazas. Vale. Alguna intervención máis? Non? Vale, pois vamos logo a votar, non? Por favor. Os demais reserva. Bueno, vamos a empezar no turno das historias. Moción do Grupo Popular na punto 3,
relativa á reprobación do Ministro de Transportes e Mobilidade Sostible e instar ao Goberno de España a reposición das paradas da estación da Godiña. Ten a palabra José María Lago. Boas tardes de novo. Traemos unha moción respecto á estación da Gudiña. A estación da Gudiña, na que no mes de agosto, fixemos unha manifestación, todos os grupos, e creo que o sentir unánime da poboación é a restitución de todas as paradas. Non só nos restituíron despois de varias reunións que tuvo o alcalde da Gudiña e o alcalde de Vilar de Bos, onde se dixo que iban en setembro, despois iban a ser en outubro, vamos a finales de outubro e non hai. Non só que non se vayan a restituir, senón que todavía cada vez van a ser peores. E incluso o señor ministro dice varias e afirma que o AVE non é un servicio vertebrador. Co AVE só vai para unir as grandes capitales. Co AVE só vai ser para Coruña-Vigo para competir co avión, porque senón non é competitivo. Non é competitivo por 15 minutos. Entonces, por todo eso, e máis que faremos explicaremos no pleno, para non alargarnos moito, o que ven aquí, e sobre todo, porque isto é un proxecto, unha infraestructura na que a maioría dos fondos son fondos europeos, viñeron de Europa, para a vertebración do territorio e por despoblación. Ahora só son para unir as grandes urbes de Coruña e Vigo con Madrid. Entonces, non o entendemos, parece que nos toma o pelo. Entonces, nos solicitamos os acordos de o Pleno da Deputación repobra o Ministro de Transportes e Mobilidade Sostible, don Óscar Ponte Santiago, e pola súa acreditada e manifesta incapacidade ao frente do Ministerio, así como polos seus permanentes comportamentos indignos e propios do Ministro do Goberno de España respecto á provincia de Ourense. Acordamos exixir ao Goberno de España reverter de forma inmediata os actuais horarios e volver á situación anterior ao mes de xullo, tal como quedou constancia na manifestación multitudinaria celebrada na Gudiña o pasado mes de agosto, e elaborar de maneira inmediata un plan de atención urxente aos viaxeiros na Gudiña, dotando a estación de todos os servicios e infraestructuras necesarias para o seu óptimo funcionamento, neste caso o ascensor que xa se iba a licitar e xa se iba a facer no mes de junio, no que se articularán medidas de actuación con atención inmediata ás persoas vulnerables e as que despracen por motivos de atención sanitaria, tal como repetiu en varias ocasións, por exemplo, a Asociación contra o Cancro, e pola dificultade de poder acceder a tratamentos, aumentar o custo de desplazamento e alojamento para persoas con poucos recursos e a molestia de ter que permanecer longo tempo fora dos seus fogares, o que redunda nunha menor eficacia dos tratamentos. Moitas gracias. Moi ben. Bueno, moi ben. Turno dos grupos. Turno dos grupos de Democracia, non bloque. Bueno, pois seguramente o señor Puente merece moita reprobación, pero non vai ser que non. Digo que non, desgraciadamente, por moito que o reprobemos, pouco vai cambiar, non creo que teñamos unha gran capacidade. Ademais, tal e como os gastos este home, igual non sale algún no Twitter, con a Diputación de Ourense, invitar nas carreiras. Pero, bueno, poñenos no mapa tamén, non? Hai outras formas de publicidade peores. Nada, reservamos o voto para o pleno, pero xa digo que o señor Puente Castifulcas que suele ter na súa carteira non creo que moito lle vaya a facer dano a nosa reprobación, máis alá de que eu non sei se comentei aí alguna vez, pero bueno, eu hai o maior problema que vexo, sinceramente, máis alá de que efectivamente cando tes unhas líneas que chas eliminen, pois non é nin medio normal, pero sobre todo que non se fa unha planificación real e convinte do que serían as líneas de media distancia. Para min eso sí que sería fundamental, porque permitiría un aproveitamento moi superior do AVE a nivel galego, e tamén incluso mellor resolvíamos este problema de paso, non? Porque habendo líneas reais e con unha frecuencia que de verdad cumplir as expectativas da ciudadanía,
pois ao mellor o AVE, xa non o digo por a línea, senón digo por moitos outros sitios, non teria que andar parando tanto, porque tampouco ao mellor é lógico este parando un tren de alta velocidade en moitísimas estacións, pero claro, para ese funcionamento en calquer espazo ten que haber unhas líneas, unhas frecuencias de media distancia, de cercanías, que permitan esa interconexión entre todo o sistema ferroviario e tamén, por suposto, co tema que debería de ser estudiado en conxunto co tema interurbano de autobuses, non? E senón así é moi difícil vivir no entorno rural e despois que se nos encha a boca tantas veces de Madrid, e digo por uns e por outros, indicando que queren que a xente se quede no entorno rural. E a mellor con oso de paso combatíamos outras moitas circunstancias que nos veñen dadas polo abandono do entorno rural. Unha delas, evidentemente, que cada vez hai menos servizos, iso é unha evidencia, e iso vai acompañado tamén destes servizos de transporte que son fundamentais para que a ciudadanía de hoxe queira sentarse no entorno rural. Nada. Pois desde o Grupo Socialista suscribimos en boa parte o que di o deputado Bernardo. A nós parecenos un brindis ao sol, desde logo. Eu pedir a reprobación do ministro que, ademais, se analizamos por miúdo o traballo que se está facendo para Galicia, fin, ir moi leonse, por exemplo, para a provincia de Lugo, é un traballo intenso. Dito eso, nos suscribimos tamén que se traballe no sentido de que entre a Xunta e o Goberno Central analicen a proximidade do transporte público de proximidade, non só de media distancia, que dice Bernardo tamén, de media distancia, pero non só o de ferrocarril ou ferroviario, sino tamén o transporte por estrada. E dito eso, pregunto meu, onde está a reprobación á Xunta de Galicia cando non se traballa no transporte metropolitano de Ourense? Por un exemplo, declaracións indignas, bueno, pois en moitas ocasións son resposta a comentarios que ao millor tampouco son moi propios de diputados no Congreso. Creo que todos e todas deberían sosegar a súa verborrea, ir máis ao grao e ter máis conciencia do que o debate político, que ten que ser un debate máis sosegado. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno, non? Alguén máis? Alguén que interveñe máis? Non, dúas cousas só desde o punto de vista da presidencia. Eu estou creo que moitos estamos de acordo que, por desgracia, algunhas manifestacións destas pois non chegan moito máis alá do que aprobemos, sabémolo ben, pero tamén é certo que causa unha profunda eu, por lo menos, creo que a ustedes lles pasarán, pero eu que priso bastante provincia, é certo que a supresión destas paradas que estaban consolidándose e que estaba aumentando moito o tráfico ferroviario aí, desde logo foi un mazazo importante para estas comarcas. E falo non solamente para a comarca de Verín, senón a tamén moi querida comarca de Valdeorras, non? Nas visitas que faz ali, chidín a diario que loitemos por o tren, que eles non teñen outra salida, que se traen da primeira hora da mañá e daba vida, ou da volta o mismo, e o din en unha comarca pois extraordinariamente dinámica como é Valdeorras, e que temos algún representante da comarca que pode ratificar. Por lo tanto, eu volvo e retomo un segundo, eu a miña esperanza, Bernardo, non é tanto que, a mellor sí, porque a mellor calle en gracia ou picas e ponos no Twitter e resulta que sale a Diputación de Ourense porque o reprobamos, non? A mellor non porque nos encadenemos aí fora. Se nos encadenamos aí fora por a supresión non nos van a facer caso. A mellor se nos contesta, igual sí. Bueno, entonces esperemos que nos conteste. O tema é esa frustración. Eu isto enlazo un poquinho co que lles decía antes, que non creo que non terminei da explicación antes das reglas fiscais, non? Eu o lunes tuvemos reunión de todos os presidentes de Diputación de España, de cabildos e consellos, e eu volvín a reiterar ali, que claro, cando sacas isto de pois a min tamén me pasa, pero para min un tema fundamental é isto, porque sigo dicindo o mesmo, é moi triste ter 24 millóns e poder utilizar 6 daquela maneira e deixarnos da zoito ca falta que fai neste momento, deixarnos na zoito sin poder utilizar. E tendo todo, entonces eu creo que estas cousas, pois sí, que por tristamente hai que repetirlas, porque está claro que se non as repetimos non temos ninguna posibilidade de que salgan. Mais alá deso, eu creo que un acordo de provincia é importante e nada máis, pero bueno, é unha simple reflexión.
Vamos logo a votar. A favor? Os demais entendo que se reservan. Perdón. No. Sí, vale, o sea. No, sí, perdón. É que non concibo que nadie vote en contra, pero bueno. Perdónenme a brincadeira, non? Tamén como digo Bernardo, aquí estamos todos de tal, perdón, eu pensei que nos abstiñamos, vale, veña. Entendo que se reservan o voto Bloque e Democracia, e vostedes tamén o reservan. Vale. Bueno, pues entonces está claro, vale. Perdón. Moi ben, moción de urxencia non hai, e rogo se preguntas aquí por escrito, tampouco teño ningún. Sí, pois dígame usted. As declaracións que fixo o señor presidente Rueda outro día en relación ás franxas secundarias, dixo algo así como que os concellos que non cumpriran que as súas obrigas terían retido o 30% de fondo de cooperación. Eu estou na executiva da FEGAM e no convenio que hai en estudio, agora mesmo que a FEGAM non se fai referencia a eso, e por parte da Xunta de Galicia formalmente tampouco se fixo mención a este tema. Eu fago a pregunta seguinte: cal é a opinión do señor presidente da Deputación de Ourense? Porque, por exemplo, o Concello de Barbadás, se tiveramos que cumprir co 100% de execución, se vámonos a 1,5 millón de euros de gasto. Claro, o que vou, se non conseguimos cumprir porque non temos recursos económicos, que estou falando dun diñeiral agora mesmo, vai nos reter aínda en riba sancionar os concellos que non podemos cumprir ou que ao mellor non podemos cumplir ca retención do 30% de fondo de cooperación. Eu creo que a proposta debería ser outra, ao mellor premiar os que cumplan. Você está na FEGAM? Sí, Termino. acabei de rematei. Vale. Vamos a ver, eu creo que a interpretación que está facendo vostede non é correcta. No sentido, se usted lei ben a noticia, eu despois preguntei, evidentemente, porque isto falamos no grupo que temos de portavoces, eu entendía así, e sempre me dixeron así, pero, non obstante, preguntei. Pois, ao mellor eu entendía mal. O que se di, como hasta a toda hora, a competencia das franxas secundarias é dos concellos. Para permitir a limpeza de outra administración, evidentemente, ten que haber un instrumento como é un convenio. Moi ben. Entonces, que di a noticia? Que se alguén non se adhiere ao convenio e incumple, é cando se lle pode reteñer o 30%, vale? Iso é o que di a noticia e o que me confirmaron a min, que se un concello, usted, non quere adherirse ao convenio que lle traspasaría a Xunta a facultade de limpar en todos os lugares e, por lo tanto, sin coste para o concello, entón é que se quere ir por libre, o que diría a Xunta é, se usted vai por libre e non cumple a súa obriga de ter limpa a franxa secundaria, pode se lle reter. Eso é o que a mí me dixeron. Nós estamos adheridos ao convenio. Pero vai ser outro convenio novo, non é o convenio tradicional, é o convenio novo. É o convenio que vai a salir agora especificamente para a limpeza. Hasta ahora o convenio hasta ahora en que limpa nas de política ou naquelas parroquias de alta actividade incendiaria, os demais non nos limpa nada. Eu tamén estou adherido nas subsidiarias. As que non eran de difícil... Sí, pero hasta ahora non está limpando, porque eu estou adherido ao convenio, non está limpando salvo nas parroquias de alta actividade incendiaria. Non o fan. E agora o que van a fagelo agora o que trate de que se lle traspase a competencia nese convenio da limpeza de todas a franxa secundaria estén en parroquia de alta actividade incendiaria ou non é o leve. É o que eu xei. Pode estar errado, pero falábase tamén de concellos de menos de 10.000 habitantes. Que creo que se falaba de concellos de menos de 10.000 habitantes. Ese convenio. E os que temos máis de 10.000? Non sei como se claro, solventará. que a pregunta vai por aí. A ver, falábase dos concellos de menos de 10.000 habitantes, se non recordo mal. Eu entendo que é para conforme a capacidade económica. A Xunta ten capacidade para limpar o de máis de 10.000. Que a capacidade económica dos concellos ao mellor de máis de 10.000 habitantes tamén vai en consonancia precisamente ás necesidades que teñen os veciños. A mí non me ten que convencer de eso. Non trato de convencer, eu pregunto. No, a mí non me ten que convencer de eso porque os ricos tamén lloran. Que yo digan a Pereira Esa Ciudad.
Non ten que convencerme. Estou de acordo. Eu aí non me... Eu sou o único que sei, o único que... Claro, é o que me dixeron. E a partir de agora eu creo que ainda están se tramitando. Se está na FEGAN e, por tanto, seguramente da información ainda Sí. mellor. Sí, sí, sí. Eu creo que hai o tema e, bueno, por eso puxen naquel momento no WhatsApp, efectivamente, que temos os voceiros co señor presidente e o secretario, é porque a nova tal cual salía daba lugar aquí. Sí. E ademais leo textualmente. Na norma que acompaña as contas 2026, o que vai na lei de acompañamento, incluso unha modificación co fin de promover que os concellos se adiran ao convenio para a limpeza das zonas secundarias. Hasta aí o que comentaba o presidente. Pero despois di, vais ao risco de ser penalizados nos recursos que reciban da administración autonómica. En concreto, os municipios que non se adiran a este convenio para a limpeza das zonas secundarias ou que se declare que incumplen as súas obrigas, veterase o 30% do Fondo de Cooperación Local. E claro, aí entra o de donde que se declare que incumplan as súas obrigas, porque a nova tal cual salía non iba ligado a que era que non firmaron o convenio, senón simplemente dos cales son as nosas obrigas. E iso era un pouco aí o punto donde, bueno, daba a sensación de que efectivamente, se non limpas a defensa secundaria, que teñen o 30%. Xa falaba antes de que era sobre unha cantidad ínfima de diñeiro, o cual, bueno, os concellos íbamos a acabar dicindo, decíamos así, mire, que desde vostede co concello e xestione vostede porque eu me declaro absolutamente incapaz, sinto moito. Pero bueno, despois efectivamente o presidente sería mandounos un audio que no cual nos indicaba que consultara e que efectivamente iba nesta línea de que era un pouco forzar a todos os concellos, que eu non sei que concello non vai a asinar, pero bueno, pero se había algún concello que daba por aí libre de non querer asinalo, pues empujar un pouco a que asinar. Simplemente era para Ojalá que non dun pago. Ojalá que non dun pago. Algunha cousa máis? Non. Vale, queda rematada a reflexión. Sí, estamos, sí. Reanudamos a celebración das comisións e vamos ás comisións, a Comisión de Políticas Sociais, que é a cuarta prevista para hoxe. Desenvolvendo o orden do día, no primeiro punto temos, como sempre, a aprobación da sesión anterior, que daremosla por aprobada, e no segundo punto temos a moción do Grupo Socialista para a mellora das condicións laborais e asistencia no centro de reforma juvenil e protección de menores da provincia de Ourense. Álvaro. Sí, bueno, traemos esta moción aquí que unha vez máis redundar un poquinho no modus operandi que ten a Xunta de Galicia, que externalizar competencias que ten propias e despois, unha vez que externaliza esas competencias, se desentende da xestión e das condicións laborais dos traballadores e da calidad asistencial aos residentes. Neste caso, os representantes sindicais levan máis dun ano pedindo unha reunión ca consellera, con Fabiola García, e esta desatende non querer reunirse con eles para ver as condicións laborais dos mesmos. Entón, por todo eso, teremos os seguintes puntos de acordo. O primeiro, instar a Xunta de Galicia a recibir de inmediato os representantes sindicais, que non podía ser menos, e patronais do sector da reforma juvenil e protección de menores para negociar un convenio colectivo que identifique as condicións laborales, salariales e sociais dos traballadores e traballadoras. E segunda, demandar a Consellería de Política Social que incremente o financiamento e o control público do centro de menores, priorizando a calidad de atención sobre criterios puramente economicistas e que garantan a máxima transparencia na xestión de recursos públicos destinados a este servizo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Turno de intervención dos grupos. Empezamos por Democracia Sana, non?
Bloque Nacionalista Galego. Perdón, boa tarde. A ver, nos desde o Bloque estamos sempre defendendo dereitos de traballadores, non vai a ser agora o momento de botarnos atrás. Entón, ainda que hoxe vamos a facer reserva de voto, si que vai a ser unha reserva de voto en tono positivo, pero a espera de poder recadar boa información e xa digo, nos con respecto ao tema dos traballadores e, por suposto, a situación dos mozos e mozas que poden estar neste tipo de centros, sempre temos unha actitude positiva. Nada máis, hoxe facemos reserva de votos. Moitas gracias. Moi ben. Partido Popular. Nada, reservamos o debate por o pleno e tamén o voto. Moi ben. Pois votamos logo. A favor. E os demais reservamos o voto. Moi ben. No punto 3, a moción do Grupo Socialista para apoiar o sector de discapacidade intelectual na provincia e reclamar un financiamento xusto e suficiente aos servicios sociais. Pois ben, hai un colectivo en Galicia que son as persoas con discapacidade intelectual, problemas de desenvolvemento que afecta prácticamente 10.700 persoas que agora mesmo están prácticamente asfixiadas. Hai máis de 7.000 asociados, hai máis de 1.800 profesionais que traballan neste ámbito. No caso concreto de Barbadás, porque teño que falar de Barbadás, neste caso temos un centro ocupacional que atende a 53 persoas, 33 delas en cuestións laborais, traballando ali, e 20 residentes, pois están nunha situación de afogo económico. Ese afogo económico deriva ou é consecuencia do feito de que hai un convenio colectivo que está negociando, mellor dito que se aprobou un 10º convenio colectivo. Ademais deso, hai uns incrementos de custes, como todos ben sabemos, que afecta ao mantemento das súas instalacións, outros servizos, pero aparte deso, hai meses e meses que están sin ser atendidos pola conselleira. O mismo que ocorre ca anterior moción que presentamos. É algo recurrente. Non só recurrente nestas dúas cuestións, sino tamén a outras cuestións vinculadas á política social, nas que a Xunta de Galicia, en concreto a conselleira non nos atende, non atende ás necesidades das persoas que están afectadas. Dito eso, a FADEMGA lanzou unha campaña que se chama apoio, mellor dito, chamase a discapacidade intelectual en loite, sin financiamento non hai futuro, e reclama que as corporacións municipais, os diversos colectivos, as diversas institucións se pronuncien en apoio ás súas necesidades. Unha das demandas é precisamente esa, e a outra é urxir a Consellería a que se reúnan con eles para intentar chegar a un acordo que leva meses sin interlocutor e sin ser atendidos. Creo que é necesario que estas persoas que son as máis vulnerables da sociedade que sexan atendidas e que ademais teñan as súas necesidades cobertas. Moitas gracias. Turno de intervencións, Democracia Non, BNG. Bueno, pois pásanos un pouco como na moción anterior. Nesta, incluso especialmente, porque o colectivo de discapacidade é un colectivo moi sensible, estamos seguras que se a financiación non aumenta e non se regula este tipo de institucións, as institucións pequenas especialmente van a sufrir moito, poden chegar incluso a un peche, co cual as plazas que teñen derivadas estas pequenas institucións podense perder e neste momento, neste intre, non hai posibilidade de derivar a estas persoas. Se non me equivoco, hoxe comenzaron as movilizacións en Compostela cos furgóns de FADEMGA e, bueno, creo que temos que ter moi en conta este colectivo e en que hoxe tamén reservamos o voto, tamén é positiva o planteamento que temos dentro do BNG. Moi ben, gracias. Patricia.
Bueno, nós imos a facer unha reserva de voto de cara ao pleno. Si é certo que hoxe había unha reunión vinculada a este tema, sobre o tema da negociación. Bueno, igual hai avances ao respecto, non? Pero sí que hai unha cousa con respecto ao segundo punto, vinculades un pouco o tema de apoiar públicamente o lema con que a Deputación se comprometa ao estudo de liñas de financiamento complementario dentro das competencias, capacidades e demais. A Deputación xa ten unha liña para entidades sociais que unha vía competitiva, tanto para enfermedades crónicas e demais como para a muller, na que tamén se adiren este tipo de entidades, e por outro lado tamén nós facemos subvencións nominativas concretas para axudar, pois moitas veces para facer centros, para adquirilos, para dotalos de recursos. Entón, non é unha competencia como a tal propia nosa. Nos sí que é certo que facemos un especial fincapé en todo o que ten relativo ao tema de servicios sociais. Ademais, é algo que sempre o digo, é unha encomenda personal do presidente nesta área que sempre me dixo que había que apoiar. Entón, claro, comprometernos dentro das posibilidades que temos, sendo a Deputación con menos recursos de toda Galicia, é complexo, pero creo que non xa de por sí, e se lle fala desas entidades sociais, así vos lo dirán, creo que sempre tiveron respostas positivas dentro das nosas posibilidades. Entón, comprometerse a unha vía complementaria cando xa temos vías de colaboración, pois igual é excesivo dentro das nosas competencias e da nosa capacidade orzamentaria. Non sei, que me corrixe o presidente en ese sentido. De momento reservamos o voto porque a ver que sale da reunión de hoxe e tamén, bueno, para escoitar un pouquiño a todos. Eu falei con xente de Fadenga, efectivamente, e tamén ca Consellería. Entonces, a ver que, como de cara ao pleno, pois faremos o debate ali. Pero sí que é certo que eu creo que igual podía ser 1, 2, 3, sabes? Basicamente porque creo que vinculas unha cousa con outra e non ten que ver. Unha cousa é apoiar unha campaña, e outra cousa é que nos comprometamos non temos moito máis, é dicir, para facer este orzamento que está a miña compañera cos técnicos facendo, para meter o cooperou, se hai que deixar moitas cousas fora. Entonces, comprometernos é un pouco complexo tamén. Vale. Algunha intervención máis, o segundo turno ou algo? Non? Vale, pois entonces votamos. A favor? Os demais entendo que se reservan, que os grupos reservamos o voto. Vale. Vale, moción de urxencia non hai. Logo se preguntas, teño unha por escrito do ANEGA. Se queren explicar a pregunta, eu contesto aí. Ben, moi boa tarde, antes de nada. Estas preguntas teñen que ver con o coñecemento que tivemos dunha nova deslocalización no polígono na Tecnópole, non? Dunha empresa, en concreto Egatel, bueno, leva desde aquí en Ourense desde 1992, non? A propia empresa, que xa tuvo movilizacións sindicais por parte da CIGA, bueno, por a situación que se estaba a vivir ali, bueno, pues recibimos con sorpresa que no novo episodio de deslocalización, como decía, a maquinaria e boa parte do departamento de produción foron trasladados así medio por sorpresa a Nigrán, deixando aquí me parece que só eran tres personas de apartado técnico, non? Bueno, a historia de Egatel ven aquí relacionada relatada na pregunta, pero a cuestión é que, a ver, por parte da Diputación, inda que non teña competencias neste eido, xa temos falado desto, xa tivemos debates no plenarios ao respecto do que estaba acontecendo co tecido empresarial e industrial desta provincia, especialmente do que acontece con algunhas deslocalizacións no polígono de San Cibrao, que curiosamente contrasta cos anuncios por parte da Xunta de Galiza da ampliación de investimentos nese polígono, cousa que nos parece estupendo, non? Recordemos que a raíz do tema de Hispamoldes tuvemos un debate que unánimemente nos posicionamos nesta entidade en contra desa deslocalización e a favor do tecido empresarial e especialmente dos postos de traballo. Entón, as preguntas que trasladamos á Diputación Provincial é se a Diputación Provincial emprenderá accións políticas, administrativas ou institucionais que sexan necesarias para instar a Xunta de Galicia a emprendelas para evitar o desmantelamento industrial e garantir a continuidade dos postos de traballo de Egatel e do resto das empresas que operan en Ourense. A segunda pregunta, cando acabe de falar o señor alcalde de Ourense,
é se demandará a Deputación Provincial de Ourense condicionar as futuras axudas públicas a empresas tecnolóxicas e industriais a conservación real e efectiva do emprego, exixindo a devolución das subvencións recibidas no caso de peche ou reducción de personal. E, en terceiro lugar, se exixirá a Deputación Provincial de Ourense transparencia e diálogo social efectivo diante de calquera movimento empresarial que afecte a estrutura productiva, abordando deste xeito urxente a crise de emprego cualificado nas distintas comarcas de Ourense. Bueno, respecto a isto, unha cuestión de carácter previo, vamos a ver. Creo que a Deputación primeiro no marco competencial xa sabemos o que é e non nos atribuímos cousas que non podemos, nin nun sentido nin outro. Nos nos atribuímos, por exemplo, a capacidade de ampliar polígonos, pero xa de mandar a súa ampliación. E, bueno, eu creo que frente ao panorama que vostede pinta non é así. De feito, pode haber deslocalizacións e se hai problemas en empresas de moitos ámbitos, algunhas deles teñen chegado aquí, pero tamén é certo que hai máis apertura e hoxe por hoxe a necesidade de chan industrial no polígono de San Cibrao das Viñas é clarísima e así se vai a recoller finalmente e se vai a licitar próximamente a súa ampliación moi necesaria. No que me corresponde a mí no polígono de Pereiro temos 0 metros de suelo industrial disponibles e estamos inmersos nunha ampliación das cuales o 75% da mesma está reservada ou prerreservada e, por lo tanto, creo que non é ese panorama que vostede pinta, non? De que parece que cerra todo e que non se necesita ampliar. Creo que non, por suerte. Por suerte. Non quere dicir que non haxe dificultades en empresas ligadas a sectores concretos, como pode ser a automoción, ou como pode ser o caso desta empresa, que eu tamén coñezo, e ten tido xa episodios, efectivamente, de crisis ao longo da súa vida, e aquí do que se está falando é de algo puntual. Por lo tanto, usted me di de acordo de que vai emprender as accións políticas administrativas ou institucionais, o que decimos, que aquí o que hai que facer é ponerse a disposición evidentemente dos traballadores, como non pode ser ocurrir de outra maneira, mediar ca empresa se fora o caso e o quixeran, e por suposto nós o que estamos comprometidos co apoio ao tecido empresarial da provincia. Por eso demandamos novas infraestructuras e novas ampliacións, porque creemos nesa vocación industrial da provincia e por suposto nos axudaremos no que podíamos, pero despois o que me dís de si nós non lle damos subvencións ás empresas, por tanto non podemos condicionar que devolvan a empresa as subvencións se non cumple ou non. En todo caso será a entidade que lle conceda esas subvencións, que en algún caso hasta pode ser o goberno central, ligado a novas tecnoloxías, porque está unha empresa de novas tecnoloxías e, por lo tanto, é bastante favorable. E, por suposto, que a Diputación está para dialogar, mediar e todo eso, pois, por suposto que lle digo que sí. Claro que sí, só faltaría que non apoiáramos as nosas empresas, tanto dentro un punto de vista do emprego, como dentro un punto de vista tamén da inversión, por suposto que faceremos. Non teño ningún problema nese tema. Se hai alguma cousa que actuar frente a alguén, pois aí estaremos. Pero tamén son cuestións, xa digo, de carácter xeral, a ver, temos a intervención que podemos ter. Non sei se usted ten alguna cousa contraria que quere dicirme, ou outro tipo de matiz, porque o frente ao que me di aí, só lle pode dicir que a favor das empresas, a favor do emprego, a favor do chan industrial, a favor de todo eso, e a favor do diálogo, e a favor da mediación, e a favor de todo o que vostede queira que cree emprego e riqueza nesta provincia. Nada máis. Sí. A ver, con respecto ao segundo punto, nós o que plantexamos, ou a pregunta, é que a Deputación de Ourense demande que se condicionen as axudas públicas ao mantemento do emprego. Porque iso foi froito do debate que tivéramos aquí. Entón, nese sentido, creo que ao final todos estábamos de acordo, pero había un cuestionamento sobre a posible legalidade ao respecto de poder facer eso. Que eso, o paso do tempo, acabase vendo de que efectivamente hai resortes legales para poderlo facer. Acaba vendo resortes legales e que admite o propio presidente da Xunta. Entón, a cuestión será efectivizalo, non solamente deixalo nun anuncio, porque no momento en que as empresas queiran utilizar as axudas públicas como unha recollida de fondos públicos solamente, pois ao mellor pensando dúas veces. Entón, nese sentido, eu creo que se todos seguimos de acordo no mesmo que plantexamos fai un ano, habrá que trasladar e insistirlle a Xunta de Galiza a que efectivamente nas axudas públicas que se poñan en marcha, pois que se siga ou que se condicione a percepción desas axudas públicas a localización
dos postos de traballo durante X anos nesos puntos. E non se permita que unha vez cobrada a subvención pasen os 3 anos que é o de xustificación e acabouse. Sí. Sí, a vicepresidente da alcaldesa Sanci Bravo quere intervenir, que seguro que ten máis conocemento que a mí neste tema. Non, é unha puntualización porque sí que existen, se hai axudas dese tipo. Eu vivino na empresa na que está o meu posto de traballo, en Coasa do Grupo Arnova. Concedeuse unha axuda da Xunta dun ano determinado, non recordo ahora exactamente que ano foi, e por non manter o emprego, lle rescindiron unha parte da subvención. Sí que as hai, sí que as hai. O que pasa é que, hai certas axudas que veñen con fondos europeos que a directiva europea pois ten unha serie de restriccións que non se poden facer así. Pero sí que hai axudas de capital propio da Xunta de Galicia, me consta porque o vivín como responsable dunha área nesa empresa, que ocurriu por non manter o emprego, por un desaxuste que foi por non manter o emprego de algún traballador temporal, que de feito eran temporales, e quitouselle unha parte importante da subvención, que tiveron que devolver anos posteriores. E despois, o tema de outras axudas que hai, por exemplo, a nivel de concellos, os concellos emprendedores, que temos esas axudas que cando ven unha empresa e se instala e descontamos o IBI, o IAE, o ICIO, teñen que manter os traballadores que contratan, e de feito teñenos que pasar cada ano ou reclámaselle que pasen o número de traballadores, porque senón sí que se lle descontan e non se ten esa axuda á empresa. Entón, eu creo que eso, pois, é verdade que todos o queremos porque é injusto, pero hai veces que hai subvencións europeas que non permiten, que veñen de fondos, europeos, que non permiten eso. E entón, eso aí está, pois, o problema que ten a Xunta, que sí, o intenta poñer en moitas delas, pero hai outras que non pode, porque hai directivas europeas que non o permiten. E o tema de Gatel, que o coñezco un pouco, é algo puntual, que como ben dixo o presidente, ocorreu en determinados momentos, pero eu me consta que é unha empresa que sí que está facendo todo o posible por manter o traballo na sede de aquí de Ourense. O que pasa que a veces pois hai reestructuracións que afectan a unha serie de personas e eu teño incluso familiares traballando nesa empresa que non me plantexan de momento un escenario super negativo. Bueno, hai que ser prudentes porque hoxe os tempos tal como están, pero parece que é algo puntual. Entón, ese escenario, pois, un pouco o vexo. Sí. A ver, eu sei no ben, porque precisamente o meu posto de traballo é de xestión de fondos europeos, vale? E, por tanto, no caso concreto dos que xestionamos nós, que son FEADER, así está establecido. Nesos fondos FEADER, na parte que corresponde ao FEADER, efectivamente, é obriga, se recibes unha subvención, ben sexa por xeración de emprego ou ben por mantemento de emprego, que cualifican distinto, de 5 anos máximo, vale? Os 3 primeiros anos é obrigatorio o manteñemento deses postos de traballo porque precisamente se che puntúa e recibes a subvención en función deso. Entre o terceiro e o quinto ano do tempo que non cumples pódese deducir proporcionalmente. Pero é que esa non é a cuestión, porque claro, nun investimento de 10.000 euros, mellor, pois en 5 anos pois queda perfectamente amortizado. É dicir, unha persona que durante 5 anos mantén esos postos de traballo, pois non lle rentabilizou económicamente cobrar unha subvención de 10.000 euros. Non parece moi normal. Agora, de centos de miles de euros ou de millóns de euros é distinto. E entón, se limitamos os 5 anos, hai outros regulamentos, dependendo do fondo social, hai outros regulamentos que teñen prazos hasta 7 anos. Pero non é suficiente, porque tamén non é o mesmo o plan de amortización de unha máquina que o plan de amortización de unha nave. Vale, veñen a ser nunha nave 30 anos e nunha máquina 7 anos ou 10, depende do tipo de maquinaria. Claro, se tú a subvención que lle das é para montar unha nave e iso ten un período de amortización de 30 anos e ao cabo de 10 anos, cando xa cumpliron, marchan, pois a iso é o que me refiro. Entón, nese sentido, unha empresa que queira especular, e despois falaremos delo, precisamente, co tema das plantas de biogás, verdad? Bueno, que queira especular, pois o mellor xa non intenta facer ese truco. E se o fai é porque realmente esa empresa pide a subvención, pero non está condicionada por a subvención a súa viabilidade. Que iso ao final é o que importa. Bueno, creo que queda aclarado. Vale, unha cousa máis? Non. Veña, rematamos a comisión. Data anterior, quedamos por
por aprobada. E no segundo punto, unha moción do BNG precisamente solicitando a paralización do proceso de instalación dunha macroplanta de biogás no concello de Xunqueira de Ambía. Ten a palabra o señor Puga neste caso. Bueno, pois, ben, curiosamente, non? Ben certa parte a debate sobre o que antes estábamos falando. A moción que presentamos ven a raíz da información que se trasladou a través do Diario Oficial de Galicia dun proxecto dunha macroplanta de produción de biogás ou bioetanol en Xunqueira de Ambía, non? Na zona de Abeleda. O que nos plantexamos nesta moción, por un lado, é que efectivamente as plantas de biogás teñen ou ofrecen unha serie de oportunidades, pero tamén unha serie de riscos potenciais. Por tanto, aquí o debate basicamente é o tamaño sí que importa. Ten moita importancia a hora de plantexar que tipo de solución queremos para estas plantas de biogás. E concretamente esta que se presenta a exposición pública, o seu proxecto, pois correspóndese con o que se chamaría unha macroplanta, das máis grandes incluso das que se pretenden instalar en Galicia, non? Que ocuparía 170.000 metros cuadrados de superficie, un tratamento de 760.000 toneladas anuais de residuos, entre os que se encontran estes que se consideran sandas de categoría 2, que por lo tanto tamén absorben o de categoría 3, que son os de maior contaminación olfativa, a circulación de cando menos 50 camións diarios polo entorno, un consumo anual, isto non é o máis relevante, de 3,5 millóns de litros de auga, pero co da auga sí que o relevante é que acontece coa auga que sae producto de todo ese tratamento de residuos, porque esa auga non é inocua, iso vai exposto máis adiante. A xeración de empregos é unha xeración de empregos, eles falan de 10, como moito 20 empregos. A nós, da información técnica que temos de outras plantas, nin tan siquiera nos saen esas cantidades, que se producirán 36.000 toneladas anas de fluente e 33.000 de fertilizante líquido xuntamente con outras 30.000 de fertilizante sólido, máis a intensidade de ruído que xenera nos núcleos máis achegados. Por lo tanto, estamos falando de unha macroplanta que é onde se pretende instalar, ademais, é lindeira no concello de Xunqueira de Ambía, pero lindeira coa zona declarada como cepa, inda que non está considerada a zona como zona inundable, a veciñanza dali, que vive ali, sí que sabe que en determinados anos, como por exemplo o ano pasado, de moitas chuvias, sí que acaba inundándose aquela zona, non? E despois, tamén, con isto, queremos desmontar sobre estas plantas de biogás o mantra de que se instala na comarca da Limia porque hai un problema de excesos de nitratos. Ese mantra hai que desmontalo porque as plantas de biogás en ningún caso eliminan nitratos, nin fosfatos. O que fan é concentralos, porque o proceso é produción de enerxía, produción de gas, pero non eliminación. A eliminación dos nitratos non se produce, concentras a través do que se chama o dixestato. E despois que acontece con eso? E ao mesmo tempo, xenera un lixiviado, xenera o que les dicen unhas augas, que no propio proxecto que se presenta, nin tan siquiera dice como van a ser, están incluso negociando, fixaivos, cos agricultores da comarca da Limia para que eso poda ir derivado ao proceso de posta en marcha de regadíos, e son os propios agricultores os que se negan. Por qué? Porque estarían introducindo máis nitróxeno en zonas que xa teñen exceso de nitróxeno. Por tanto, esta planta de biogás non supoñen en ningún caso, estas macroplantas, ninguna solución ao problema de nitratos. Máis alá do que eu falaba da circulación de camións, etc. etc. Por tanto, o que nos plantexamos a esta dunha normativa reguladora das plantas de biogás e da súa implantación en Galiza, igual que se ten feito en outras comunidades autónomas, onde goberna, por certo, o Partido Popular, mentres esta non entre en vigor, que se proceda á paralización da tramitación administrativa do actual proxecto. Porque, se non nos temos regulados, non sabremos, primeiro, discernir o que é unha macroplanta, digo, técnicamente sí, pero non legalmente, o que é unha macroplanta das pequenas plantas
que son as que están vinculadas a explotacións agrarias, na maioría dos casos, explotacións agrarias de un determinado volumen grande ou por agrupación de determinadas explotacións agrarias, que esa sí que é unha solución enerxética, eso sí que pode ser unha solución enerxética a esas explotacións gandeiras, pero non é unha solución para que eliminen os nitratos. Non sei se me explico. O problema que temos na comarca da Limia fundamentalmente de nitratos é porque hai moita explotación de porcino. Inda que sean unhas microplantas, esas microplantas ligadas a explotacións de porcino poden ser unha solución enerxética para poderse abastecer de gas de esas microplantas, pero non lle vai a solucionar o problema dos nitratos e dos purins. E, por lo tanto, eso todo hai que regular a través dunha normativa para saber onde se poden situar, que distancia ten que haber a núcleos, que distancia ten que haber a zonas protegidas como a zona cepa, etc. Eso na Xunta de Galiza non o hai, en Galiza non o hai, porque a Xunta non ten unha normativa. A segundo acordo que propoñemos é a ampliación do prazo de alegacións a un mes desde a publicación da memoria, porque o que aconteceu aquí é que se fixo a publicación no Diario Oficial de Galicia do proxecto, pero por problemas o enlace, hasta 5 días despois non se colgou o proxecto, se pudo descargar e se pudo ver na súa integridade o proxecto técnico presentado. Claro, queda aí a ambigüedade, porque eso non se especifica en ningún lado. Fala de un mes, si conta desde o momento en que se publica o día seguinte da publicación no DOGA ou desde que se pudo descargar xa completamente, por tanto, que se teña en consideración que aquelas persoas que queiran alegar o proxecto podan facer un mes despois de ter conocido o proxecto, non de estar publicado no Diario Oficial de Galicia. En terceiro lugar, si os concellos ou calquera entidade ou así o requeriran que os servicios técnicos da Diputación elaboren alegacións en defensa precisamente da veciñanza máis afectada, que non é solamente onde vai o enclave da posible planta de biogás, sino que a afectación por olores afecta tanto ou máis no Concello de Sandiá, sobre todo na zona de Piñeira de Arcos. Que dentro da Diputación provincial non se financie con fondos nin recursos materiais ou humanos ou propios, e xa non digo só financiar, sino facer traballos inherentes ao propio proxecto para a instalación destas macroplantas de biogás, o biometano, é o mesmo máis concentrado. E a quinta, elaborar un programa de formación e difusión especialmente na comarca da Limia sobre as oportunidades favorables que poden representar as pequenas plantas de biogás asociadas ao ámbito local e ligadas a unha ou varias explotacións gandeiras ou agrarias, priorizando o autoconsumo de enerxía, que basicamente isto que eu explicaba antes. Efectivamente, temos a ventaxe encima de que na comarca da Limia a imensa maioría, non sei se todas, as explotacións sobre todo de porcino están vinculadas a unha cooperativa e, por tanto, aí hai xa unha rede posible ca que poder traballar para facer unha programación de pequenas microplantas que poidan, como decía antes, representar unha solución enerxética que, insisto, non é a solución dos purins. Bueno, pois esta é a moción que nos traemos a debate do próximo pleno. Moi ben, moitas gracias. Democracia non, PSOE. Nos vamos facer reserva de voto para o pleno. Moi ben. Patricia. Nos neste caso, pois tamén nos facer unha reserva de voto. Moi ben. Vale. Sí. Bueno, pues entonces, como non hai máis intervencións, votamos, vale. A ver, votamos a favor. E os demais entendo que reservamos o voto, vale? Mocións de urgencia non temos. Vamos a preguntas por escrito, non temos. Non. Vale. Queda rematar. Vale, o de hoxe non teño... Bueno, pues veña. Sei que ainda estábamos co anterior. Teño unha pregunta pequena e outra un pouco máis extensa. A rápida, o respecto do balneario de Verán, xa temos falado tamén nesta Diputación, se houve algún avance, se sabemos algo sobre a posibilidade de que o novo, por chamarlo de algún xeito, este en marcha, ou se vai a poñer en marcha. Bueno, como sabe vostede, quedou desierto a primeira licitación, e sei que están traballando na elaboración dunhos planos, así o requerimos ademais tamén, non? Nuns pregos novos que fagan viable a súa adxudicación. Estáse traballando neso. Se constame que o Concello e os da entidade local menor están traballando nesa licitación que sea viable. Porque me parece que a primeira, obviamente, así o entendían. A ver, un momentiño, por favor.
que sea viable, vale? Sí, segundo. Teño unha segunda, bueno, ahora xa un pouco extemporánea, porque desto fai setembro, outubro, vai facer un mes. Ten que ver con os traballos que se estiveron facendo de poda no Parque Municipal do Carballiño. Isto foi concretamente o 25 de setembro, no que membros do Parque, supoño que de Medio Ambiente da Diputación, estiveron facendo pois unha serie de podas. Bueno, cuadrou de que algunha xente que pasaba por ali lle preguntou se había un plan de podas, porque estamos falando do mes de setembro. A xente que fixo a pregunta sabía como se fan podas e non lle parecía que foran as podas máis axeitadas, e ao mesmo tempo había un camión que estaba preparado con unha pinza para recoller todo o material que ali se estaba producindo, que resulta que era dunha empresa particular, privada, non? Entón, preguntouselle que sentido tiña, decir, se iso era da Diputación, como iba a ser. Bueno, o caso é que ali se armou un pequeno guirigay, chamémoslle así, acabouse por marchar, dali parándose a poda e acabouse por marchar o camión este da empresa que estaba facendo a recollida da poda, non? Entón, a pregunta que facemos é se había un plan de podas. Se o hai, pois gustaríanos telo, e exactamente como se fai, cal é o procedemento cando hai, en este caso, estas podas, que sentido ten que ali estuvera unha empresa privada, que era dun aserradoiro ou o que fora, recollendo o material que se rozaba por parte da Diputación Provincial. Bueno, pois o único que teño coñecemento é coñecemento xenérico da petición do Concello de Carballiño para que a Diputación lle axudara na poda no parque. Eso sí, me consta que non lo dixeron, además non vin o escrito concretamente, pois efectivamente, se non recordo mal, así o plantexaron, non? A posibilidade de que se botara unha man nesas podas. A partir de aí, evidentemente, eu entendo que o plan de podas o ten que facer o titular, que non pide nunca presta o servicio, e todo referente ao camión ese vostede eu non teño ni coñecemento ningún de eso nada, entón preguntarei. Sí, como foi en boche, se lle parece, facemos e registramos a pregunta mellor, Pois pregunte, pois de maneira que quede máis concreto. Vale, perfecto. Vale. Vale, moi ben, moitas gracias. Vale, algo máis? Non? Rematamos a comisión. Venga, vamos á última das comisións previstas para o día de hoxe, que é de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Bueno, en principio aquí temos o primeiro punto, o de sempre, o da aprobación da acta anterior, que demos por aprobada. Non hai temas, sería unha moción de urxencia que tampouco hai, e xa hai un robo pregunta. Non? Bueno, pois entonces terminamos. Vale.